Bueno, hai algo relacionado tamén coa danza que fixeron os amigos da banda de Arca que nos vai explicar aquí agora mesmiño Rubén Souto, se xa está, creo, do outro lado da liña. Moi boa tarde, Rubén. Que tal? Boa tarde, Inma. Día Internacional da Danza, explícanos un pouquiño en que consiste unha iniciativa solidaria, fermosa, que ides comezar hoxe mesmo, creo. Sí, correcto. Estamos lanzando, de feito, aquí en primicia no que anda aí, da Televisión de Galicia. Que nos gustan as nosas primicias, Estreno mundial. As estreas mundiais. Contanos, Rubén, en que consiste? Sí, hai unhos días, pois, nos publicamos unha versión dunha muiñeira do Mozos de Penedo que sigue un pouco a liña de traballo que están facendo non só nós, sino en todas as bandas de música que merecen un aplauso enorme. E, tras o éxito que tuvo, puxamos a bailar a moita xente e o que conseguimos é levantar pois unha campaña para poder axudar a xente a través do baile, neste caso. Entón, por cada baile que comparta a xente en Facebook ou Instagram, conseguiremos que se done 1 kilo de alimentos. O sea, un baile, 1 kilo de alimentos. Un baile, 1 kilo, correcto. Temos o voso que é 1 kilómetro, 1 kilo, pois nós temos un baile, 1 kilo. E hoxe, como o Día Internacional da Danza, eu creo que ben podemos botar aquí 3 bailes, non? Como se 3 nota bailes, que veo 3 de kilos, lugar non esta sei rapaza, se nos contamos, Rubén, se bailamos nós, 3 bailes, 3 kilos. Roberto baila ben. 3 bailes, 3 kilos. Sí? Eu espero que vos poñades todos a bailar. Van ser por unha boa causa. Porque creo que tedes aí tamén ata un tutorial pequeniño por parte de algún membro da banda que nos explica un poquinho o punto. Queremos que ti nos expliques, Rubén, así un pouquiño, sinxelamente, como é o punto, e facémolo así, rapidamente. 3 bailes, 3 kilos. É moi importante seguir as instruccións de Miguel. Eu son amago de músico e Miguel é o especialista en bailar. Xa vai de baile. Entonces, eu podo facelo, pero vou seguir as instruccións de Miguel ao pé da letra. Pois veña, e nos as túas, sí? Sí. Sí. Oye, vamos. Bueno, veña, vai, Rubén. Vale. É unha cousa Vamos a ver. sinxela. Bueno, sinxela para os que saben, tamén digo. A ver. É moi sencilliño, tedes que animarvos todos. Un baile, 1 kilo. Baile 1 kilo, a tope. Baile 1 kilo. Tiene que ser así. Entón, Oye, Puñero. adiante, Puñeracho. atrás, Sí. adiante, abre, pecha, salto, salto. Sí, salto, isto sí. Adiante, E atrás, abre, pecha, e salto, adiante, salto. e el Bueno, briquitán. ben. Esto vale, non sei, Rubén, se isto serve como 3 bailes, 3 kilos, non sei se nos pode contabilizar. Bueno, 100 gramos, veña. Foi Puño feito uns con moito gramos aí, cariño, xa con toda a ilusión do mundo. 150 gramos. Vamos co Eroski para que valgan. Vale. Vale, e hai que subir aí uns cancelos, non? Que é Mozos Challenge. Sí, o importante é que nos titulámoslo o Mozos Challenge, entonces temos que utilizar o cancelo Mozos Challenge e o cancelo da campaña, que é un baile 1 kilo, como ben estaba dicindo, e tamén nos gustaría que a xente nos agregase a nós para que poidamos ver todos os bailes e facervos partícipes a xente que nos sigue nas redes e que colla, que escale isto, que se faga moi viral para conseguir moitos kilos de alimentos, porque desgraciadamente que non o dicen aínda, estes alimentos irán destinados ao Banco de Alimentos das Rías Altas e tamén a Cáritas de Arca, que son xa tamén 2 entidades que traballan activamente no noso concello, no Concello do Pino, cos servicios sociais do noso concello, e a eles irán destinados estos alimentos que, como estaba dicindo, desgraciadamente nos trasladan que día a día se empezan a ver un pouco desbordados e que necesitan alimentos. Así que están moi ben estas iniciativas, claro que sí. Bueno, e a banda como está ensaiando, Rubén? O trombonista na súa casa, o clarinete na súa, como facedes con os ensaios? Está un pouco complicado porque a todo isto únese a inestabilidade do internet no rural moitas veces, entón nos intentamos seguir coas clases individuais, a escola de música sigue a pleno rendemento, intentando ocupar os rapaces, os máis pequenos, e que estén tamén ocupados e que a súa formación siga, e a banda un pouco parada. Sacamos a iniciativa do Mozos para poñernos a traballar un pouco, pero é moi complicado, por non dicir imposible, traballar colectivamente a nivel de banda. Así que esperando que todo isto pase pronto e con moitas ganas de vernos uns aos outros. Ojalá que sí. Pues nada, ensayar
individualmente, e despois xa cando vos juntedes todos soará moitísimo millor, Rubén. Sí, como no de sair á rúa tamén é responsabilidade propia de cada un, o de estudiar na casa. Exacto. Perfecto. Igual. Viquiño, Rubén, moitísimas gracias Gracias. por contarnos esta Gracias a iniciativa. vos.